Imos dibuixar un triángulo sabendo canto miden os seus lados. Imos supoñer que vamos dibuixar un triángulo que teña unha medida de 3 centímetros, un dos lados, outro lado de 4 centímetros e outro lado de 6 centímetros. Ben, non imos dibuixar, imos coller a ferramenta da regla e imos dibuixar un segmento de 6 centímetros, por exemplo. Podedes coller calquera outro. Dibuixamos un de 6 centímetros aproximadamente. Vale, agora imos coller a ferramenta do compás e imos abrir o compás, imos pinchar nun dos extremos do segmento e imos abrilo para que mida a medida do outro dos lados, neste caso 3 centímetros. E agora imos trazar unha circunferencia. Imos poñer o compás no outro extremo do segmento e imos abrilo para que mida o outro lado do triángulo, que eran 4 centímetros. Aí está. E agora imos trazar outra circunferencia. Ben, temos agora os dous puntos onde se corta a circunferencia, que é onde se vai a unir o noso triángulo. Entón, poñemos a regla nun dos lados do segmento e unimos con ese punto. Poñemos a regla no outro dos extremos do segmento e unimos con ese punto tamén. E aí temos o noso triángulo dibuixado.